Saúdos, mañá xoves 13 de xuño hai unha importante cita no Liceo de Ourense. Ás 11 da mañá o Partido Socialista convocou a Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego para asinar o chamado Pacto da Concordia. Finalmente asistiremos á sinatura deste pacto? O Bloque Nacionalista Galego asistirá á reunión? Aínda non sabemos nada oficialmente. Pois para saír de dúbidas, nun esforzo tecnolóxico nunca visto en Noticias Dispersas, nós estaremos alí informando en directo a través de YouTube, no Facebook e o Facebook de Noticias Dispersas. Se queres seguirnos en YouTube, suscríbete e dalle a campaniña para que te avise cando vayamos a entrar en directo. E contaremosvos todo o que suceda, ou polo menos todo o que nos saibamos. Foi todo. Seguiremos informando.